Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia coa recordada voz de don Manuel Meilán. Empezamos o noso programa de hoxe. Temos un tempo soleado en Montevideo, 17 grados a esta hora da mañán, chegaremos a 21. Na capital de Galicia, se queren saber, en Santiago de Compostela, a esta hora hai 7 grados de temperatura, pero o día, e máis toda a semana, estará soleado. Acompáñame Ana Lorenzo, moi bons días, Ana. Hola, bons días. Bueno, empezamos cando queira Carlos Condeza, que leva o programa de Sempre en Galicia. A semana que hoxe termina foi unha semana de fondo o movimento cultural na nosa terra. Queremos Galego volvía a xuntar en Santiago, na Praza da Quintana, a milleiros de galegos con respostas á emerxencia lingüística actual. Sin embargo, o calor humano das persoas fixo contrapeso un día de choiva e de frío, é dicir, algo moi adverso para o que se pretendía. Tratábase, amigos, dunha asamblea aberta para presentar e aprobar un protocolo elaborado por 57 entidades. A multitudinaria asamblea ao pé da Catedral de Santiago chega despois de que o Instituto Galego de Estadística determinara que o galego pasaba a estar en minoría por primeira vez na historia de Galicia. O documento aprobado nace no Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega do ano 2004 que nunca se aplicou. Polo que vemos, e pese a boa vontade do conselleiro de Cultura Xosé López Campos, a Administración sigue deixando morrer o noso idioma. Hai uns meses, un grupo de máis de 70% do profesorado de matemáticas afirmaba que daría as súas clases en galego se se poidese elixir. Gustaríanos saber cal sería o resultado entre o profesorado de tecnoloxía e de física e química, pero seguramente sería algo semellante.
Todo isto quere dicir que o profesorado en Galicia está na liña de seguir derrumbando muros lingüísticos no ensino. Outra noticia desta semana foi o feito de que Galicia asomase a Hollywood coa película de Sirá de Oliver Laxe. Pero tamén onte sábado celebrouse en Lugo, na nova sala Fuxan os Ventos, a gala dos premios Mestre Mateo. Uns premios que unha película, Antes de nós, o film de Ángeles Huerta, centrada na figura de Castelao, foi a produción máis premiada con 13 distincións, e Sirat foi a mellor película de Oliver Laxe. Bueno, isto, amigos, é precisamente o camiño que debe de seguir a nosa bella cultura. Por qué? Pois para poñer en valor todo aquilo que nos pertenece. E claro, empezando pola fala, é dicir, polo noso idioma. Se buscas traballo que seña do Estado, fala castellano que es máis educado. Somente en galego poderás falare, cando veña o tempo de irmos votare. Se faz un escrito pro gobernadore. Soy o castellano, entende o señore, e si en galego queres facer, dalle garantías dos votos que atere. Ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo, ai lalá, ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo, ai lalá. O falar galego está moi ben visto, pois tamén o falan algúns ministros. Non é que lles naza, é que lles convene, pra buscar os votos de que nos mantene, e así que consiguen o que les quería. Esquenceulles todo o que prometían, falan castellano por moita razón, e o galego queda pra outras eleccións. Ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo, ai lalá, ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo, ai lalá. Algún señorito que o fala hoxe en día é por destacarse dunha minoría. Son ovellas negras na nosa nación, son os que nos foden cando hai ocasión, a patria galega terá nova vida, cando todos falen como a Rosalía. A fala galega a ser a primeira, para que Galicia non seña estranxeira. Ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo, ai lalá, ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo, ai lalá. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos da man do querido amigo Rafael Rey, recibimos hoxe a Mateo Núñez Martínez, con moitísimo agrado, por suposto. Mateo é doutor en Ciencias Sociales do Comportamento pola Universidade da Coruña, graduado en Socioloxía pola Universidade, precisamente, da Coruña, e máster universitario en Historia e Análisis Sociocultural pola Universidade de Oviedo. Moi bons días, Mateo, gracias por vir. Moi bons días, grazas a vos por invitarme a compartir este intro con vos esta mañá. Cal é o motivo da presencia tú aquí en Montevideo, Mateo? Pois eu estou aquí como parte dun proxecto chamado Incasi 2, que é un proxecto financiado pola Unión Europea,
no que o que se busca é principalmente facer algunhas comparacións, establecer medidas comparativas entre América Latina e España e Europa en diferentes ámbitos, tanto desigualdades sociais como desigualdades económicas, desigualdades de carácter educativo. É un pouco a idea que xurdan esos puntos de encontro entre a Academia Latinoamericana e a Academia Europea, e moitas veces investigadores de acá da América Latina van a Europa e viceversa. Hai coincidencias entonces en moitos aspectos, non? Sí, porque os procesos, al final, os procesos sociais coa globalización cada vez aseméllanse máis entre sí, entón é frecuente, cada vez máis frecuente que as liñas de investigación coincidan en territorios tan xeográficamente distantes como Europa e América Latina. Naceches un poviño moi bonito, Villablino, Sí. aí na Luciana, en... Que é? De Cangas de Narceo, de León ou de Galicia? Bueno, nos estamos aí como entre medias. É verdade que a parte de Villablino, de Laciana, quizáis mira un pouco máis cara a León ou cara a Asturias, pero eu levo vivindo dende os 9 anos no Bierzo, un pouco que tamén moi bonito que se chama Vega de Espinareda, alá sí que somos un pouco máis galegos, por dicir, non? É unha zona onde nalgúnas das pequenas aldeas incluso falase galego. Bueno, é un espacio un pouco heteroxéneo porque estamos aí entre León, Asturias, Galicia, temos un pouco unha mezcla de todo. Na Dehesa tamén, na Dehesa naceu tamén a Mancio Prada, non? Sí, en Dehesas, en Ponferrada. A xente xoven desa zona medio galega, como dices ti, está interesada na cultura galega? Sí, cada vez máis, cada vez hai máis festivales, por exemplo, que traen músicos galegos que tratan de fusionar un pouco ritmos máis electrónicos coa música máis tradicional galega. É un estilo que agora está moi en alza, tanto en Galicia como noutros territorios, e tamén no Bierzo existe unha puxanza cultural por este tipo de música e pola cultura galega, pola fala. En xeral é unha cultura que é moi ben mirada dende a nosa rexión tamén. Vamos a falar da túa profesión agora, porque Villalbino nos anos 20 tiña o PIB máis alto de España por medio do carbón, non? Como ves hoxe dentro da túa profesión esa zona de Leo galega asturiana? Sí, a verdade é que a situación hoxe en día é moi distinta a que tiñamos non fai 100 anos, senón 30 ou 40 anos. É moi diferente porque a industrialización, que foi un pouco o proceso que marcou o século XX na zona, que trouxo moita población migrante tanto de outras rexións de España como pode ser Galicia, Asturias, de Andalucía, de Extremadura, pero tamén población estranxeira, de Portugal, de Cabo Verde, foi un pouco o que provocou o desenvolvemento da rexión, que houbera traballo, que as poboacións, as localidades realmente creceron moito a partir dos procesos da industrialización e como consecuencia da miñería de carbón. A situación dende os anos 80 aos anos 90 é radicalmente distinta, porque con todos os procesos de desindustrialización, o progresivo peche das miñas, en fin, das centrales eléctricas, que tamén eran unha parte moi importante da estrutura económica da zona, e empezou un lento declive que se sinte hasta os nosos días, non? A situación agora é realmente complicada porque a rexión enfronta unha serie de retos, de desafíos que, claro, é difícil porque cando antes era unha zona na que a xente quería vir porque había traballo, agora os máis novos temos que marchar para completar os nosos estudos, para buscar oportunidades laborales. Entón os retos do desenvolvemento
son unha cuestión moi importante en la rexión ahora mismo. Vamos a falar dos povos baleiros, xa que falas deso, ¿no? Porque é unha experiencia túa, ¿no? Estás facendo estudios sobre eso, ¿no? Sí. Que pasa? Que pasa en Galicia, que pasa en León? Bueno, como sabedes, é un proceso que é moi alongado no tempo, claro, non? Al final, o eso do rural é unha cosa que, aínda que ocorreu en diferentes fases ao longo da historia, por exemplo, non é o mesmo quizáis o despoboamento do interior das provincias de Lugo ou da provincia de Ourense, que é moito máis digamos lonxe no tempo, non? Que o despoboamento que pode estar ocorrendo agora no Bierzo, que é máis recente por esta cuestión que os digo de que a miñería seguía funcionando e seguía atrayendo poboación. Pero dende logo que o que máis afecta agora mesmo a moitas zonas non só da Galiza, da España interior, este problema de despoboamento, precisamente polo que comporta a nivel de desinversión, desinvestimento, de peche dos servicios de proximidade. Vemos como moitas escolas están cerrando, como moitos centros de saúde tamén están pechando ou non teñen o médico, digamos, a diario. Non é só que a xente estea deixando de morar en estos povos, senón que a calidade de vida desos povos pois redúcese por esa falta de infraestructuras e de servizos que é tan importante para manter a poboación no rural. Mateo, sin embargo, a xuventude hoxe en día está intentando volver ás aldeas, ¿no? Con na gandería, noutras cousas, verdad? Sí, hai un proceso de, como dicimos nós, de neoruralidade, o de retorno ao rural, que entre moita xente nova, tamén co auxe do teletraballo, no? De poder traballar en remoto, isto está facendo que moita xente poda retornar aos povos e incluso desenvolver actividades máis vinculadas ao que tradicionalmente foi o rural, no? A gandería, a agricultura, pero isto é un proceso que como digo, é moi lento, que non é doado e que fundamentalmente tamén depende destas cousas, destas problemáticas a nivel servicios, a nivel infraestructuras, que é moi importante para poder recuperar a población e ser atractivo, non solamente que non se marchen os que xa viven alá, senón poder atraer a población xoven ou máis maior, independentemente da súa idade. Está pasando con alemáns, con finlandeses que están comprando casiñas da aldea. A miña compañeira Ana tería moitas ganas de comprar unha casiña tamén nunha aldea galega, pero sempre queren estar cerca do povo, verdad? Sí. É dicir, atrae pola súa beleza, pola súa naturaleza, pero tamén hai algo social que te fai vincular a cidade, non? Sí, dende logo, porque tamén nas cidades cada día máis a impresión que temos é que o ritmo de vida é moi apresurado. Quizás Montevideo é un pouco unha excepción en ese sentido, é unha cidade como máis tranquiliña, polo que eu vira, pero desde logo que a xente percibe que quizá esa tranquilidade, esa armonía, ese estar en contacto coa natureza, pois é algo que é máis importante da importancia que deuse nas últimas décadas. E si se está producindo un proceso, moitos estranxeros, como ti dis, esa migración da amenidade, que ven porque quere vivir no rural realmente e incluso montan os seus pequenos negocios, pois na alimentación, na hostelería, e demostran que realmente a través do emprendemento non é fácil, non é unha tarefa doada, pero que realmente pódese facer vida no rural. É un proceso que sí se está producindo en España e eu penso que tamén un pouco a nivel global, pero é unha minoría todavía. É curioso como un matrimonio finlandés, por exemplo, que comprou unha aldeíña aí cerca de Lugo, San Cares, por aí, manda queixo a Holanda, queixo feito por eles aí, manda. Entonces, eu queria che preguntar, Mateo, que é a antropoloxía sociocultural? Ben, a antropoloxía sociocultural é esa parte, digamos, da antropoloxía que, bueno, como sabedes, é o estudio do ser humano que ocúpase máis do entendemento dos procesos relativos ás relacións e ás formas que ten a sociedade ou os grupos sociais
de organizarse. Entón, polo menos, dende a concepción que eu teño da antropoloxía social e cultural, é unha disciplina moi cualitativa. Tenta moito de comprender ou de coñecer os significados que a propia poboación, os propios grupos a estudar, dan as súas propias vidas, como se construyen os símbolos, como se construyen o que é importante para un determinado pobo, para un determinado grupo social. Entón é unha disciplina, eu penso que moi interpretativa, porque non é tanto as estadísticas, o que tamén é importante para complementar este tipo de traballos, pero é máis comprender o sentido de por que as persoas fan as cousas de unha determinada maneira e que hai detrás deses procesos e desas decisións. Falabas antes de Montevideo, un lugar de paz, de tranquilidade. É positivo eso? Sí, eu penso que sí, que é un valor importantísimo que tedes aquí. Eu, a verdade que esperábame máis movimento, pero non o digo de unha maneira, digamos, sí, negativa, non, ao contrario, é unha cidade onde os ritmos de vida, a pesar do tamaño que non deixa de ser unha metrópoli, son moi tranquilos. Penso que é o ritmo que as cidades españolas, quizá, ou as grandes cidades españolas, Madrid, Barcelona, pois teñen uns ritmos que son moito menos amables coas persoas que o habitan, na miña opinión. Eu penso que isto pareces un pouco máis a Galiza, non? As cidades galegas. E como sociólogo, como é a xente uruguaya? Como é, perdón? Como é a xente uruguaya? A xente uruguaya, pois, primeiro de todo, a acollida é espectacular, é un valor moi positivo dos uruguaios, quizáis da esa pegada da migración, pero é xente moi acolledora, xente moi respetuosa, moi educada, que ao mesmo tempo eu penso, o que eu percebo é que tamén saben marcar un pouco as distancias, pero sobre todo o tema do respeto e da educación é moi importante. Tamén unha sociedade moi aberta, moi, bueno, con ideas moi abertas, moi progresistas, se quere decir. Eu síntome moi a gusto aquí, a verdade. Eu gustaríame, Rafael, facerche unha pregunta simplemente. Como ves a chegada destes sociólogos aquí a Uruguai? Bos días, Toni e Ana. É un gusto estar aquí outra vez. Non, como decía Mateo, temos un programa en común que a Universidade da República integra, que chama o programa INCASI, International Network Comparative Analysis. É un programa que analiza, como decía Mateo, as desigualdades comparativas entre Europa e América Latina. É moi importante porque os procesos que deronse en Europa moitas veces ocorren en América Latina, e tamén os europeos interesa ver os nosos procesos de desenvolvemento. Bueno, no caso de Mateo, que é un estudante de doutorado que está facendo o seu proceso de doutoramento, pois aquí tratamos de acompañar, de intentar que os traballos que veñen facendo pois poidan incorporar a nosa experiencia, non? E comparar. Sí, tal cual. Estamos intentando facer un traballo comparativo entre Uruguai, España e outros países. É moi importante porque tamén é moi importante que, para min, que están escollendo a Universidade da República. Normalmente, claro, os europeos miraban moito para, cando viñan a Sudamérica, miraban moito para a Buenos Aires, Argentina, ou mellor Chile, Brasil, pero Uruguai non era un destino moi solicitado. E agora, pois, empezaron a vir moitos, bueno, particularmente moitos galegos, porque o proxecto integra a Universidade da Coruña, ¿no? Que é a universidade, como decíamos outra vez, que a universidade que imparte socioloxía en Galicia, a única, non? Das tres que sí que ten. Nin Santiago de Ciencia Política, e Vigo non ten. Pois sí, entón temos moita vinculación con a Universidade da Coruña, con todos a xente da Facultade de Socioloxía particularmente, e para nós é un gusto que veñan aquí a coñecer a nosa realidade e a tratar de... Porque os procesos son bastante parecidos, porque sobre todo a Europa mediterránea, Italia, España, Grecia, Portugal,
teñen puntos de converxencia con noso país, con Argentina, con Uruguai, entón ten sentido a comparanza, non? Porque nos que hemos crecido nos últimos anos temos un desenrolo parecido aos procesos que deronse en España, Portugal, Italia, non? Bueno. Que ben, non? Gustaríame volver a Mateo, porque quixera que nos falaras un pouquiño, entrando outra vez en Galicia, das transformacións que se diron nos últimos anos. Sí, en realidade as transformacións de Galiza nos últimos anos teñen que ver máis coa consolidación das áreas urbanas, non? Que foi unha cosa que xa falastes con Manuel a pasada semana. É un pouco esa consolidación a nivel poboacional, tamén foi da mano da extensión do que consideramos área urbana, non? Esos concellos que están na contorna das cidades, que vense beneficiadas pola expansión da cidade, por precios máis baixos da vivenda, tamén outra escala de valores ou de prioridades de quen busca alonxarse do bullicio do centro da cidade. Tamén esos concellos víronse aumentada a súa población por estes procesos de desconcentración urbana. Pero un pouco ao nivel do que eu che podo falar, que este contraste entre urbano ou rural, pois na Galiza, nas zonas rurais, cada vez o despoboamento é maior, unha poboación cada vez máis envellecida, os retos aos que se enfrentan, como dicía antes, non son moi diferentes aos do resto do territorio do Estado español ou do Bierzo mismo, non? Existe esta neoruralidade, pero aínda quedan moitos pasos por dar para consolidar esta tendencia. E tamén eu penso que isto xa é máis unha opinión personal que unha cuestión de voluntade política, non? Moitas veces quizáis dende as grandes esferas políticas as zonas máis baleiras non interesan tanto porque non dan tanto rédito político, e é un pouco a pescadilla que se morde la cola, como se suele decir, ¿no? Comparte, Rafael, comparte. Sí, tamén hai unha cousa que hai que ter en conta, que pásalle a Galicia, pásalle a Uruguai. Agora no último censo xa o vimos, a taxa de fecundidade é moi baixa. Uruguai ten unha taxa 1,2, o sea, para que a poboación mantéñase estable, as mulleres tiñan que ter polo menos 2 fillos. Teñen un e pouco, é un 1,2. E Galicia xa viviu ese proceso. Entón, hai unha cuestión estructural que a poboación vai caendo. No caso de Uruguai caeu. No caso de Galicia, pois ten un pouco máis de migración, inmigrantes, que vai sustituindo. Nós máis ou menos agora temos en Uruguai un pouquiño máis, pero tamén hai xente que se marcha de Uruguai. Temos un saldo migratorio cero. É un problema grave. É un problema, un problema para gravísimo, que no caso noso tamén, vinculado a pobreza infantil, porque os que nacen tamén nacen en contextos vulnerables, pero é un problema global, dos países desenrolados máis que nada, ¿no? De Europa, no caso de Uruguai e Argentina tamén. Para esos procesos son cousas a pensar por os sociólogos, non? Como vamos a facer con países embellecidos, moito máis embellecidos, con poucos xente nova que para traballar, ten moito que ver ca liberación femenina, non? Porque as mulleres traballan, as mulleres hoxe, ten que ver, moi ben. É que a muller incorporase ao traballo, a vida activa, que está moi ben, non? Que fai a súa propia vida. Claro, prioriza, exacto, e non tanto a maternidade. Aí si hai procesos que máis de pois a xente no rural antes tiña 8 fillos, 9 fillos. Como aquí a xente marxinada polo regular se suele ter máis fillos, non? Pero eso é un problema. Aquí as políticas de control da natalidade, ou políticas de salud sexual e reproductiva fixeron que incluso a xente máis vulnerable empezar a ter menos fillos. O embarazo adolescente, todo eso superouse por suerte, que é positivo, pero a parte negativa é que
a poboación cae. Vamos a dar a palabra a unha médica para que comente algo de iso. Sí, claro. Non, é certo, todos saben que sí, que nacen cada vez menos nenos. O que dicía Rafael, baixou o embarazo adolescente, foi parte dunha política sanitaria do Estado, se estivo moi ben. Penso que quizáis a solución poda vir, eu non son especialista no tema, pero quizáis a solución poda vir por dar facilidades á xente para que poda facer a súa vida e ao mesmo tempo haxa axuda social para que podan ter os nenos. Conciliar. Sí, é difícil, pero hai que pensalo porque sí, é un problema. Bueno, pues moitísimas gracias, Mateo. Benvido a Uruguai. Gustouche Uruguai, non? Sí, Non habías estado nunca. Non había estado nunca por estas latitudes. A verdade é que me está encantando. Tes familia en Uruguai ou en América? No, eu tiven tíos que sí, que estiveron acá en Uruguai, pero voltaron para España. Non teño familia que este vindo aquí. Cando te vas? Pois vou un mes a Bos Aires o día 5. Estou un mes en Montevideo e un mes en Bueno, pois aquí foi moi ben recibido e tratoute ben, Rafael, non? Maravilla. Gusto moito fútbol, do Depor, non? Do Depor. Sí, do Depor. E aquí de Peñarol. Moi ben. Bueno, pois moitísimas gracias pola túa presencia e vamos a escoitar precisamente unha canción de un home do Bierzo, Amancio Prada. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños, piadores, casiña do meu contento, muiño dos castañares, noites claras do lugar, campaniñas timbradoiras da igrexiña do lugar, amoriñas das silveiras que eu lle daba o meu amor, camiñiños antro millo, adiós para sempre, adiós. Adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nastín, deixo a aldea que conoso por un mundo que non vin, deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo en fin canto ben quero quen pudera non deixar. Adiós, adiós que me vou, erviñas do Campo Santo, donde meu pai se enterrou, erviñas que biquei tanto, terriña que nos criou. Se sollan lonxe, moi lonxe, as campanas do pomar, para min hai coitadiño, nunca máis han de tocar. Se sollan lonxe, máis lonxe, cada bala dá un dolor, voume sollos sin arrimo, miña terra, adiós, adiós, adiós. Tamén queridinha, adiós por sempre quizáis, digo cheste adiós chorando dende a beiriña do mar. Non me olvides queridinha, si morro de soidas, tantas leguas mar adentro, miña carsiña meu lar. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos, non sei cando nos veremos. Bueno, amigos, vamos agora cas novas que nos chegan dende Galicia. Vamos a empezar por esta, Ana, que é interesantísima, non? Homenaxean a María Xosé Queizán. A Real Academia Galega homenaxeou a María Xosé Queizán con motivo do Día da Poesía. O acto foi titulado María Xosé Queizán, a escrita sen límites. No acto, Marilar Aleixandre dixo que a Real Academia Galega ten unha débeda con Queizán. E se o contexto fose outro, ela sería académica cando entraron os escritores da súa xeración. A propia Queizán confirmoulle a Enrique Monteagudo, presidente da Academia, que ela, máis ca un homenaxe, o que quere é ser académica. O acto foi conducido pola poeta Miriam Ferradáns
E na segunda parte, varios poetas leron e reflexionaron sobre poemas de María Xosé Queizán. Eses versos recolléronse nunha publicación coa que foi agasallado o público asistente e que pode lerse na súa versión digital na web academia.gal. E bueno, vamos a seguir falando de mulleres, abogada e poeta. De mulleres e de poetas, porque claro, sí. aínda que a simple vista non parecen compatibles, a abogada lucense Luz Airado é tamén poeta. Ajá. E dinos, en todo hai poesía, a poesía está na vida. Relata que comezou a escribir desde moi pequeniña. O de facerse abogada veu moito despois. Especializouse en violencia de xénero e pensa que a poesía cura feridas nas vítimas de violencia de xénero. Dinos que a poesía sempre ten que ver coa poesía. Bueno, vamos a... Opina que Rosalía de Castro foi a primeira poeta feminista, que está hoxe máis reivindicativa que nunca. Unha poeta con voz propia, unha figura na que buscarse. Bueno, vamos a falar agora, vasnos comentar que é o Carnix. É un instrumento, mira, estiven vendo fotos deste instrumento, é como unha cosa, como un corno moi longo. O Carnix é unha antiga trompeta celta da idade de ferro. A semana pasada, o músico lucense Abraham Cupeiro tivo a oportunidade de facer soar este peculiar instrumento celta fronte a 80.000 espectadores no Estadio Saint-Denis en Francia. Foi no contexto do torneo Seis Naciones de rugby. Dinos Cupeiro que foi un momento máxico. É incrible traer un instrumento antigo ao medio dun campo con tanta xente. Cupeiro traballou sempre con moita responsabilidade. Dinos, como me levei tantas malas caras cando empecéi de rapaz, decidín que o único que ia facer era facer ben o meu traballo, e se a alguén lle gustaba, que me chamase. O músico segue soñando con ser profeta na súa terra. Di, ás veces sinto que Francia me dá máis oportunidades que Galicia, pero non perdín a esperanza. Bueno, eliminan referencias ligadas ao franquismo en algúns concellos, non? Si, isto sucedeu agora no concello de Culleredo, que retirará a condición de fillos adoptivos a Ricardo Catoira Caraboa e tamén a Diego Salas Pombo, ambos estreitamente vencellados ao réxime franquista. Ademais, cambiará o nome da rúa Sanjurjo de Carricarte e tamén da rúa Alcalde Narciso Pardo, ambos falanxistas implicados no aparato represivo da ditadura. A rúa Sanjurjo levará agora o nome do párroco José Ferreiro, recoñecido pola súa labor social en favor dos máis necesitados. Pola súa banda, a rúa Alcalde Narciso Pardo levará o nome de Tolerancia, que busca resaltar os valores democráticos. En palabras do alcalde de Culleredo, José Ramón Riobó, trátase dun acto de xustiza e dignidade en cumprimento da lei de memoria democrática. Que ben isto, non? Bueno, vamos a escoitar unha canción, Ana, que lle gusta a todo o mundo, eh? Vamos a escoitala. Miña nai non teño roupa, eu quería me casar. Miña nai non teño roupa, casa miña filla, casa unha perna tapa outra. Casa miña filla, casa unha perna tapa outra. Para vir a xunto a min, para vir a xunto a min. Bailaba la cara, bailaba la cara, bailaba la cara, galopín. Ay, galopín, galopín, ay, galopín, galopín. Bailaba la cara para vir a xunto a mí.
quería me casar. Miña nai dime que cedo eu quería me casar. Miña nai dime que cedo, ela como está casada non sabe as ganas que eu teño. Ela como está casada non sabe as ganas que eu teño. Para vir a xunto a min, para vir a xunto a min. Vai lavar a cara, vai lavar a cara, vai lavar a cara, galopín. Ai galopín, galopín, ai galopín, galopín. Vai lavar a cara para vir a xunto a min. Ai galopín, galopín, ai galopín, galopín. Vai lavar a cara para vir a xunto a min. Ai galopín, galopín, ai galopín, galopín. Vai lavar a cara para vir a xunto a min. Ai galopín, galopín. Era Ana Quiro, que ben que canta esta muller, Eu cantaba, va, que falleceu. Ana, vamos agora cas novas da colectividade, un viaxe pola colectividade. Sí, a delegación da Xunta de Galicia comunica que seguen abertas as inscricións para o programa de axudas económicas individuais para galegos e fillos de galegos con nacionalidade española empadronados en Galicia que se atopen en situación de necesidade. O prazo para a presentación de solicitudes vence o día 6 de abril. A delegación, poden solicitar máis información na propia delegación, na Rúa Maldonado 1045, esquina Río Negro, no horario de 9 a 14 horas. Tamén nos comunican que están abertas as inscripcións para as bolsas de excelencia para a mocidade exterior. O prazo neste caso vence o día 30 de abril e estas bolsas son para cursar estudos de máster nalgunha das 3 universidades galegas. Polo patronato? Polo patronato, bueno, primeiro temos que recordar que están abertas as inscripcións para os cursos. Vou pasar a ler todos os cursos, sí, claro, e os seus días pero igual poden pedir máis información polo teléfono 2908 0673 2908 0673. Algúns dos cursos xa empezaron, pero todavía están abertas as inscripcións para todos eles. O día luns temos teatro e historia. Teatro en castelán ás 15 horas e en galego ás 16:30. Historia os luns ás 17 horas. Martes temos fotografía, Galego 2 aínda non empezou, pero sí temos fotografía e óleo, fotografía ás 17 horas e óleo ás 15 horas. Isto é o día martes. O mércores temos o grupo de coro ás 15:30 e o grupo de galego 1 ás 18 horas. O día xoves, baile crioulo ás 16, canto e percusión ás 17 horas e danza galega ás 18:30. E o día venres, literatura ás 16 horas e contacontos ás 17:30. Aínda os que xa veñen participando dos cursos en anos anteriores teñen que inscribirse, de maneira que teñen que inscribirse todos os que xa formaban parte dos grupos e os novos que inician este ano tamén. Inscribirse na secretaría con Andrea. Bueno, hai presentación dun libro de Monterroso, ¿no? Temos justamente este mércores, o vindeiro mércores, ás 19 horas, temos a presentación do libro de José María Monterroso de Besa, 3000 e pico de nomes galegos no Uruguai. Isto será o próximo mércores. É un libro, bueno, xa tivo outros libros anteriores que falaban de 1000 e pico, de 2000 e pico, van aumentando, e agora son, claro, porque a investigación continúa e van aparecendo máis nomes. Agora trátase entón de 3000 e pico de nomes galegos no Uruguai. A presentación vai estar a cargo de Antonio Turnes, do doutor Antonio Turnes, e por suposto estará tamén o autor José Monterroso de Besa. Así que todos invitados o próximo mércores, este mércores, dentro de 3 días, ás 7 da tarde no patronato para a presentación deste libro. Moi ben, bueno, pois vamos a escoitar a Cristina Fernández.
dixo que todo está perdido, eu veño ofrecer meu corazón. Tanto sangue que levouse o río, eu veño ofrecer meu corazón. Non será tan fácil, eu sei que pasa, non será tan simple como pensaba, como abrir o peito e sacar a alma unha coitelada do amor. Lúa dos probes sempre aberta, eu veño ofrecer meu corazón como un documento inalterable. Eu veño ofrecer meu corazón e xunguirei as pontas dun mesmo lazo, e ireime tranquila, ireime despacio, e dareiche todo e darásme algo, algo que me acougue un pouco máis. Quen dixo que todo está perdido, eu veño ofrecer meu corazón. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, amigos, no noso corruncho de hoxe vamos a falar de algo que ten que ver coa nosa cidade de Vigo, a reconquista desa cidade. Foi un feito histórico que a cidade de Vigo conmemora cada ano neste mes de marzo, verdad, Ana? Sí, conmemora no mes de marzo porque sucederon os feitos históricos justamente no mes de marzo. Pero fagamos un pouco de historia para ver como chegamos a isto. En xaneiro de 1809, as tropas francesas entraron en Galicia. Prácticamente non houbo resistencia. O día 31 de xaneiro, Vigo firma a rendición e o coronel francés Jacobo Chalot é nomeado gobernador militar de Vigo. Contanos máis. O día seguinte, 1 de febreiro, 1.200 soldados franceses entran en Vigo e saquean os seus tesouros e os bens. Os bens saqueados permanecen en Vigo, xa que non poden sacalos debido ao mal estado dos camiños. A mediados dese mes de febreiro, o pobo galego comenzou a organizarse para botar fora os franceses ao mando do coronel Morillo. A xente do pobo esconde os víveres, rouban armas e conseguen establecer unha comunicación a través de mensaxes cos galegos que están organizándose fora da cidade. A mediados de marzo, as milicias galegas pechan os accesos á vila e cando os franceses saen para aprovisionarse, os abordan. Finalmente, o 28 de marzo de 1809, os galegos atacan as portas de Vigo e logran expulsar os franceses en 2 horas. O coronel francés Chalot e as súas tropas foron feitas prisioneiras
e os galegos tomaron tamén as súas armas e unha boa cantidade de monedas de ouro. Deste xeito, Vigo converteuse na primeira localidade de Europa en conseguir botar fora os franceses dunha cidade conquistada polos galos. Como premio, o rei Fernando VII otorgou a Vigo o título de cidade fiel, leal e valerosa. Vigo comezou a festexar a Reconquista a partir do ano seguinte á súa vitoria, pero a festa, tal e como se celebra actualmente, iniciouse por iniciativa da Asociación de Veciños do Casco Vello, chámase a Festa da Reconquista. Trátase dunha festa de interese turístico nacional na que a parte central é a representación teatral da Reconquista na rúa. O Casco Vello de Vigo trasládase no tempo ata o século XIX. Veciños e veciñas acoden vestidos de época e o espírito do século XIX invade aos asistentes. Para a parte teatral, unha parte da poboación representa aos militares franceses e outros representan aos paisanos. Prodúcese o enfrentamento no que saen victoriosos os vigueses e os franceses fuxen da cidade nos seus barcos. Completan a festa un mercado de artesáns, demostracións de oficios populares e deportes antigos, gastronomía e música. Este ano a festa comezou onte, sábado 21, e celébrase durante toda a semana para rematar o vindeiro domingo 29 de marzo. Dúas rúas en Vigo conmemoran estes feitos históricos, as rúas Victoria e Reconquista. Ademais, foi inaugurado en 1947 un monumento aos heróis da Reconquista que se atopa actualmente na Praza da Independencia. Nación por Saraivas. Unha flor, un amor, unha alborada, unha fonte, un río, unha praia, unha estrela, un camiño, unha alma, unha terra, un pobo e unha fala. A maneira de buscar o noso pan, unha forma de bailar no noso chan. Muiñeira, sararás ou foliada, unha terra, un pobo e unha fala. Un viñedo, un carballo, unha gaita, a morriña espallada polo mundo, a muller que na casa está emigrada, unha terra, un pobo e unha fala. Castiñeira, carballeira, romería, eirexados, mosteiros, gandeiría, reboldelas, corredoiras, enfruxada, unha terra, un pobo e unha fala. O mareiro, vento desta costa, o batir das olas en Fisterra, un ardente corazón que sinte cala, unha terra, un pobo e unha fala. A maneira de buscar o noso pan, unha forma de bailar no noso chan. Muriñeira, salarás ou foliada, unha terra, un pobo e unha fala. Castiñeiros, carballeiras, romería, eirexados, mosteiros, gandeiría, reboldelas, corredoiras, embruxada,
na terra un pobo e unha fala. Que emocionante sería andar por Vigo esta semana, ¿no, Ana? Debe Feiras estar preciosa esta semana. Sí, porque esas feiras son tan preciosas, que nos fainos poñernos tamén. A min o que me gusta máis é a representación que fan, as representacións na rúa que fan dos feitos históricos, que se ve en moitos outros sitios de Galicia. Pareceme precioso. Pois mira, antes de ir, quisera volver a recordar o que son os cursos do patronato para que podan inscribirse e facer primeiro, antes de ler os cursos, vou facer unha aclaración. No caso de teatro, o teatro en castelán sí que pode empezar agora, pero o teatro en galego estamos ensaiando neste momento unha obra que xa comezamos o ano pasado, de maneira que se alguén o que quere facer non é teatro en castelán, senón en galego, pode inscribirse, pero para facer outras, para colaborar noutras tareas como por exemplo, a confección da escenografía, facer a escenografía, buscar vestuario. Exacto. Pero no tocante á actuación nunha obra en galego vai comezar logo de que se estrene a que actualmente estamos ensaiando. Dito isto, vou recordar o que son os cursos do patronato para este ano 2026. O día luns temos teatro en galego e en castelán. Temos historia ás 5 da tarde. Os martes, fotografía ás 5 da tarde, óleo ás 3 da tarde, e está aínda por definir o grupo de Galego 2 que aínda non comezou. O día mércores, o coro vai ás 15:30, 3:30 da tarde, e o grupo de Galego 1 ás 6 da tarde. O día xoves, baile crioulo ás 16 horas, canto e percusión ás 5 da tarde, danza galega ás 6:30 da tarde, 18:30. Os venres temos literatura ás 4 da tarde e conta contos ás 5:30, 17:30. Vou facer tamén outra aclaración. Está aberta a inscripción para o curso de baile de tango. Este aínda non comezou porque é algo novo e comezará se alguén se inscribe. Non o sabemos porque non existía este curso ata o de agora, de maneira que se están interesados en aprender a bailar tango poden inscribirse para poder comezar este ano. Hai un profesor esperando por vos, non? Sí, o profesor está. Temos que ver se hai xente interesada. Claro. O sea, tamén non hai edad, Para cursos, para todos estes cursos non hai límite de edad, Para todos, exactamente. Para todos. Vou repetir os teléfonos do patronato por se queren anotarse por teléfono: 2908 0673, 2908 0673. Ali van falar coa secretaria, con Andrea, ou tamén poden pasar polo patronato na Rúa Rondó 1421 entre Colonia e Mercedes a partir das 3 da tarde, que está aberto de 15 a 20 horas. Bueno, e antes de irnos, amigos, recordade que para poñerse en contacto con Sempre en Galicia debe de enviar ou pode enviar os seus mensaxes por medio de WhatsApp ao teléfono o teléfono 092 001 232. E outra cousa máis, pasado mañá non, o mércores, dentro de 3 días, o mércores 25 temos a presentación do libro 3.000 nomes galegos do Uruguai. 3.000 nomes galegos do Uruguai, de José Monterroso de Besa, coa presentación a cargo do doutor Antonio Turnes. Bueno, foi todo por hoxe, amigos. Volvemos o domingo ás 9 da mañá aquí en CX12 Radio Oriental. Hasta o domingo que ven. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañá para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.